Sexan benvidos e boas noites dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, dende o auditorio principal do Pazo da Cultura de Pontevedra, onde unha noite máis emprendemos unha nova singladura deste Contrastes. Hoxe, para falar aquí en Canal Rías Baixas, a propósito do repunte do narcotráfico, e o titular que eleximos un pouco o fío dos últimos acontecementos, dende a Operación Mito, a reaparición de Sito Miñanco, que ademais ten unha duplicidade precisamente co xuizo que está a celebrarse dende o martes na cidade de Pontevedra, a propósito de unha derivada de antes, dun branqueo de capitais, e ademais de todo iso, evidentemente, a preocupación sinalada por los colectivos antidroga de hai tempo, a propósito de certos indicadores que presaxian ese repunte do narcotráfico e outros asuntos colaterais. Entre eles poderíamos incluso situar o rebumbio que está a ter a decisión xudicial sobre o libro Fariña e, por cierto, a inminente estrea de unha especie de premier da serie de televisión que se gravou por A3 Media precisamente en diversas localizacións das Rías Baixas. E temos aquí, entre nós, precisamente cos nosos invitados de hoxe, a un dos actores que forma parte do elenco galego desa serie. Así que, como ven, hai moitos argumentos que probablemente están un pouco entremezclados e que os nosos invitados de hoxe serán quen de ir, espallando, analizando, etc. Imos presentarlos, arranco por este lado con Jaime Iglesias. Que tal, Jaime? Benvido, boas noites, grazas por estar aquí con nós. Estamos a falar de o ex xefe superior de Policía de Galicia e ex comisario da UDICO. Ambas as dúas son perfectamente dúas, digamos, facianas trascendentais para aportar a súa sabiduría, a súa experiencia a propósito deste tipo de asuntos que hoxe nos ocupan. E, ademais, é membro é patrón, ¿no? Concretamente, patrón da Fundación Galega contra o Narcotráfico, da que é xerente outro dos nosos invitados, Fernando. Como estás, Fernando Alonso? Benvido e moitas grazas por estar aquí connosco. Boas noites. Evidentemente, a Fundación Galega contra o Narcotráfico, unos dos referentes obrigados cando estamos a falar precisamente de eso, de quen dá a voz de alarma sobre os sinais a propósito de isto que estamos a falar hoxe, do repunte do narcotráfico. Pero hai outros aspectos, outros eidos deste tema de hoxe. Un deles, evidentemente, tamén xurídico, e para iso hemos invitado hoxe a Ana Reguera. Que tal, Ana? Como estás? Benvida. Moitas grazas por estar aquí connosco. Abogada penalista de Pontevedra e que ten experiencia en diversos asuntos. Así que con ela tamén abordaremos precisamente esos ángulos. Está tamén aquí con nós hoxe un compañeiro que repite, creo que a segunda semana consecutiva, empeza a ser unha especie de fixo do programa, que é Alfredo López Penide. Que tal, Alfredo? Como estás? Moi ben, grazas por estar aquí connosco, xornalista da Voz de Galicia e especializado precisamente en tribunais e sucesos. E, ademais, decía, un invitado moi especial porque forma parte do elenco actoral da serie Fariña. Que tal, Celso Bugallo? Benvido, moitas grazas por estar aquí connosco. Nada menos que encarna o papel do pai de Sito Miñanco. Enseguida, teño moitísima curiosidade por preguntarlle precisamente a Celso como preparou ese papel. Celso, ademais, quen non conoce a Celso Bugallo e quen non lembra, entre outras cousas, que estamos ante un premio Goya. Está aquí connosco hoxe un premio Goya como mellor actor de reparto, concretamente polo seu papel de Irmán, verdade? Era de Irmán, de Ramón Sampedro, en Mar Adentro, a película de Alejandro Amenábar. Así como ven, por tanto, temos un reparto de luxo para falar desto, do repunte do narcotráfico. Hai preocupación, Fernando? Hai preocupación, José María? Perdón, Jaime, hai preocupación na Fundación Galega contra o Narcotráfico no que atinxe o que estaba a falar de sinais de repunte da actividade delictiva do narcotráfico en Galicia? Hai preocupación, dende logo. Hai preocupación e hai a constatación, a través destas operacións que ben citabas na introducción, e de outras que estamos a coñecer e que dende fai un tempo nos apuntan a que Galicia, non somente Galicia, pero Galicia en concreto está voltando a ser un pouco foco de esas organizacións que tentan de introducir droga, neste caso predominantemente cocaína, con destino a toda Europa, pero desgraciadamente elixen as costas galegas como lugar de desembarco. Hai unha preocupación grave e importante. Doi un dato simplemente: o ano pasado, en torno a 13 toneladas de cocaína
iban a ir con destino a Galicia, non só as incautadas en terra, senón todas as que se colleron antes de chegar. Esas cifras absolutamente insoportables son propias de fai 20 anos. Debemos poñer o foco de que, desgraciadamente, o foco do problema, desgraciadamente, a constancia de que o tema non está ni moito menos resolto. A operación Mito, é un indicativo claro, convincente precisamente desa preocupación do repunte do narcotráfico e o que é peor, a multirreincidencia de algúns dos principais capos ou narcotraficantes que tivemos na historia recente da nosa comunidade, Jaime. Sí, efectivamente, a operación Mito pensamos na Fundación que vai ser que é un referente na loita contra o tráfico de drogas vista a situación actual de Galicia. É dicir, ademais vai ter varios mensaxes. Primeiro, un mensaxe pola envergadura que ten a organización, a propia organización. Un mensaxe a outras organizacións que poden estar operando na mesma zona. É incluso un mensaxe a Sudamérica, dicindo que somos capaces de interceptar mercancía e desarticular organizacións ao nivel desa organización. Por que era tan importante esta organización? Por varias razóns. Unha, os policías clasificamos a violencia en 3 grupos. Violencia, a ver se consigo explicarlo, intergrupal, intragrupal e extragrupal. Me explico isto para decir que intergrupal é a violencia que xenera entre grupos normalmente por deslealtades, problemas porque son grupos mixtos que operan, un para o transporte, outro para financiar a organización. Violencia intergrupal existiu casi sempre. Violencia intergrupal, o líder, en moitos casos, xenera violencia hacia os seus subordinados, non? Pero violencia extragrupal apenas ten habido. É dicir, nós apenas temos incidentes, por exemplo, en Galicia, de que haxa habido incidentes entre os membros dos grupos e a policía, os xulgados, os xueces, os fiscais. En este caso, houve violencia extragrupal expresa. Refírese vostede aos disparos contra os dos xeos. Os armas de fuego contra os xeos. De tal maneira que xa se valoraba a importancia desta organización cando xa non foron investigadores a facer detención, senón xa foi personal dos xeos especialmente preparados para facer cuestións deste tipo. Por tanto, a operación, desde o meu punto de vista, é unha operación de moitísima importancia que, igual que unha outra, como, por exemplo, pode ser un cambio de paradigma. Nós vamos ser capaces de desarticular organizacións tan importantes como que hai que pensar que é moi difícil investigar a xente que repite constantemente a actividade e que non toca mercancía, que está lonxe desa mercancía, que non a toca, que non falan. En este caso, pódese demostrar que somos capaces de fazer iso. A multirreincidencia é un aspecto que seguro va a ser recurrente no transcurso deste Contrastes de hoxe. Precisamente, eso me leva a preguntarlle a nosa abogada. Ana, desde o punto de vista, digamos, xurídico, a multirreincidencia, a recurrencia deste tipo de personaxes e, sobre todo, a falsedade ou a pouca credulidade que desperta a súa aparente rehabilitación pon de manifesto que probablemente habería que correxir algúns aspectos. Pregunta ao xurista, evidentemente. Eu sei que temos un réxime moi garantista en España e que precisamente ás veces, pois eso tamén é a nosa perdición. Ten algún factor de corrección ou é complicadísimo para non alterar, digamos, as garantías constitucionais? Es complicado. Es complicado. A ver, el tema, ahora porque estamos centrándonos en este tema concreto del narcotráfico, pero bueno, yo en términos generales creo que el tema del narcotráfico es como cualquier otro delito que está regulado en el Código Penal, no se distingue en el ordenamiento jurídico penal español, no se distingue a la hora ni de obtener permisos, ni tercer grados, ni posibles libertades condicionales, no se distingue por el delito cometido. Si bien es verdad que luego en instituciones penitenciarias, a la hora de obtener todos esos beneficios penitenciarios, lógicamente esa multirreincidencia sí es tenida en cuenta a la hora de retrasar o de negar incluso los permisos, incluso un posible tercer grado. Pero lo que ocurre muchas veces, Alfredo, es que precisamente estos narcotraficantes, cando están no cárcere, gardan un comportamento, incluso unha conducta
non sei se é exemplar, pero bastante boa, teñen facilidades para acadar beneficios penitenciarios e reduccións. Ás veces tamén lles pillan con 6.000 euros entre as roupas, como pasou recentemente. Bueno, hai de todo, non? O sea, que te refires, pero hai que aclarar que hoxe en día xa non hai beneficios penitenciarios, como tales, como había nos códigos penais anteriores e demais. En todo caso, é o que di Jaime, teñen boa conduta porque a violencia entre eles e de cara fora tampouco é que destacaran por iso, no caso dos clanes que hai aquí asentados en Galicia. Outra cousa son os clanes que están asentados no sur, que dependen do hachís, e que xa se está vendo que a súa violencia é social, o sea, non lles importa entrar 20 ou unha dúcia nun hospital para rescatar a un dos seus. Eso aquí aínda non se ha visto, e nin creo que se vai a ver. E para rematar esta ronda inicial de posicionamentos, e logo entramos ya en conversa aberta, Celso Bugallo, para preparar o seu papel como pai de Sito Miñanco, tivo que prepararse de algún xeito especial? Falou coa familia? Falou con alguén próximo? En absoluto. Sabe algo de Sito Miñanco, das súas relacións paternofiliais, etcétera? Ou tirou da súa experiencia? Non tiven eu acceso a ese tipo de relacións, pero bueno, como eu teño un papel bastante pequeno, non tuve demasiado problemas, dificultades para elaborar o meu persoaxe, non? En compañía de Mela Casal, que foi a nai, pois pusimos en práctica unha serie de hipótesis de como se pode comportar os pais que non estaban de acordo coas actividades do seu fillo, e a partir de aí empezamos a mover máis ou menos os nosos personaxes. Teño a sensación de que Fariña, no que atinxe a recreación, digamos, televisiva da obra de Nacho Carretero, incide moito, polo menos en esta primeira entrega, pode que non sexa a última, sobre un aspecto casi un pouco, que diría eu, comillas, romántico, de narcotraficantes, digamos, que non eran para nada violentos, como estaba a decir anteriormente precisamente Jaime Iglesias, ou é unha sensación miña? Pois eu creo que non estou moi metido neste tipo de asunto, pero creo que non hai. Es que non entendí ben a súa pregunta. Sí, decía que si de algún xeito Fariña propicia unha imaxe, digamos, de ese halo de romántico, casi de bandoleiros, que tiñan no principio, digamos, este tipo de individuos que viñan na súa meirande parte, pasaban da pesca ao contrabando de tabaco, e do contrabando de tabaco, algúns, evidentemente, pasaron gravemente, claro, o narcotráfico. Fariña, digamos, recrea unha etapa moi concreta que é do final dos 70 ao principio do 90, aproximadamente, non? Sí, sí. Esa era a miña pregunta. Eu creo que non hai unha actitude romántica clara aí, pero pode ser que, de alguna maneira, esas persoas que cambiaron de vida, non? De alguna maneira, fixeron co propósito de mellorar económicamente a súa vida. Non foi realmente unha cuestión de, bueno, eu tamén quero ser isto para ter isto, para ter aquilo, non? Eu creo que realmente eles estaban convencidos de que estaban facendo un traballo que onde se sacaban cartos e nada máis, con todas as consecuencias que iso podía traer para eles, que supoño que sería un problema importante para eles. Claro, inicialmente podería ser así, e incluso habería ao mellor un mensaxe cara á xuventude de enriquecemento rápido, pero precisamente ese é un dos grandes estigmas que ten este asunto e que, por exemplo, Fundación Galega contra o Narcotráfico ha intentado de algún xeito sempre castigar, golpear sobre el, precisamente porque non constitúe un exemplo edificante para a sociedade arousana e galega en xeral, non? Que é así, non? É un tema que é especialmente importante isto que di vostede porque os medios de comunicación teñen un papel fundamental. É importantísimo facer programas como este e proxectar películas como Fariña ou como calquera outra que conte a verdade desa época sombría, desa época bochornosa do narcotráfico en Galicia. E vou contalo
máis que nada por non ter que repetir, como se di, coñecer a historia para non ter que repetila. Non? É importantísimo contalo, e contalo ben, porque non podemos trasladar a imaxe de bandoleiro xeneroso, de Robin Hood, cando é o narcotraficante, todo o mundo ten, ou casi todo o mundo debería terlo claro nestas alturas xa, que é non máis que un traficante, un vendedor de veneno. A xente ten que verlo así, e os xóvenes ten que ver que ese camiño non lles leva a ninguna parte romántica, sino todo o contrario, non? Que pode arruinar as súas vidas para sempre. Pero que é evidente que algún deles, particularmente Sito Miñanco, que é, ademais, o personaxe, quería decir, central, digamos, de Fariña, e tamén de gran parte da actualidade actualmente, no? Polo seu suizo, a Operación Mito, etc., trasladou nunha época concreta da súa carreira, digamos, esa imaxe, incluso a imaxe de benefactor social en Cambados. Claro, porque eles compraban afecto da poboación, afecto ou cando menos respeto da poboación, a través deste tipo de obras, de filantropía, entre comillas, apoyando, pues, axudando veciños, etc., etc., pues para gañar ese afecto, cousa ou práctica que é habitual ou desgraciadamente moi frecuente en outros ámbitos do crimen organizado, tentar de ter unha justificación, unha base social que o apoye, ou menos que sexa, bueno, medianamente cómplice das súas andanzas. Que de feito chegou a tener incluso unha especie de estructura para coidar das familias dos mariñeiros ou dos pilotos das planeadoras que caían, por exemplo, enredadas que facían as forzas de seguridade. Costou moito nesa época para policías como vostede, Jaime, introducirse, investigar e lograr desarticular ese tipo de organizacións? Eu penso que hai un cambio importantísimo ca lei de contrabando do ano 81, se non recordo mal, que hasta aquilo cambiou toda a filosofía do tabaco, empezouse co tema da droga, xa se vamos o tempo co tema da droga, non? Daquilo, pois, casi todos considerábase que era unha especie de infracción administrativa, incluso se presumía de actividades daquele tipo, eu engañei a tal, ou fixen tal cousa. Bueno, o certo é que, pasado o tempo, hai un estudio, un compañero noso da Fundación de Isorna, que fala do deterioro da economía local, cando todo o mundo pensa que é ao revés, é dicir, como empresas vinculadas a toda esta actividade, incluso legais, porque deterioraban de alguna maneira a situación comercial e industrial dunha comarca concreta. Este tamén falaba, Isorna, tamén faía estudios sobre como é posible convencer a un rapaz que non abandona os estudios, que non debe meterse neste negocio cando ve co outro que non estudiou, que non traballou, que non fai nada, por fazer un viaxe a Madrid, pois gana 5.000 euros, compra un BMW, ten todo o tempo libre. É dicir, esa situación que se creou aí da situación da recón da economía, de que todo o mundo había certa tolerancia inicial, eso penso que rompeu con dúas cuestións. Unha foi a aparición de colectivos antidrogas que loitaron moito. E outra, tal vez, fora por a aparición dos rapaces, tristemente aqueles rapaces vinculados á heroína, aquela xeración que se perdeu, e que hoxe xa mutou moito, é dicir, hoxe a percepción do riesgo está prácticamente casi non existe, ou hai moi pouco percepción do riesgo. Naquele momento era altísima, porque todos mirábamos a rapaces tirados incluso a moitos nos estorbaban, entre comillas, os propios rapaces. Non quero decir que esa situación de riesgo baixou neste momento, pero aquele momento naceu por esa razón. Primeiro, por os colectivos, e segundo, polo que sufriron as familias con esos rapaces na rúa, non? Que iban morrendo de un montón de historias. Non? Digamos que, polo tanto, sería que en un momento dado se trunca esa imaxe de benefactor e de diñeiro fácil e de xenerador de cartos, porque precisamente a sociedade que circunda a este tipo de individuos percibe que son maiores os riscos e os danos que os beneficios. Que o beneficio, evidentemente. Que agora, probablemente, vamos falar da nova situación que ocorre no sur. E todos esos incidentes que hai de un montón de xente que rechaza as detencións, é dicir,
pois igual aí estáse en unha situación non igual, pero de certo parecido àquela que sufrimos aquí no seu tempo, non? Porque hoxe non vexo que aquí nadie este aplaudindo directamente situacións deste tipo. A situación do sur é totalmente distinta a que podemos ter en este momento aquí, non? Por certo, pregunta aberta, a cuestión dos cartos e do blanqueo de capitais que ten moito que ver precisamente, Alfredo, co xuizo que estamos a presenciar esta semana na cidade de Pontevedra, é precisamente un des aspectos que deu moitísimo que falar porque supostamente para lavar ese diñeiro se invertía en establecementos, en tendas, en fin. Pero Jaime, crean unha situación de competencia desleal. Ti tes unha zapatería normal, legal, ábrenche outra ao lado, onde se está blanqueando, e ti non podes competir cos precios que les van para sanear ese diñeiro. Co cual, estás obligando a pechar negocios legais, o fluxo de diñeiro negro vaise circulando. E despois tamén me gustaría engadir unha cousa. Nestes intres eu vexo con moita preocupación o repunte que está a haber coa heroína. Heroína que creíamos que ao principios desta década pois era unha droga xa marxinal, residual. Resulta que nos últimos anos, polas informacións que eu teño, non é que repunte neses ámbitos, sino que se está asumindo como algo de ocio, como unha droga de ocio que antes só era o cannabis ou a cocaína. A heroína nestes intres hai moita xente que a utiliza, despois de estar toda unha noite ou 2 noites ou 3 de festa, para rebaixar os efectos das drogas anteriores. E non a inyecta, sino a fuma. Co cual, creo que é algo bastante peligroso neste intre. ten constatación, sí. A verdade, o que nós estamos detectando é un aumento no tráfico. Estamos vendo incautacións que aumentan e normalmente ese aumento de incautacións ten aparellado un aumento do tráfico. Sin embargo, aínda non hai, é mellor que sexa así, por suposto, oxalá dure sempre, aínda non hai aumento de peticións en centros asistenciais de asistencia para tratamento da adicción á heroína. Non hai aumento, non se está percibindo, precisamente nos decimos que un pouco o momento, precisamente agora, que vemos que ven máis droga, porque evidentemente os narcotraficantes poden ser moitas cousas, pero de tontos nada, veñen a abastecer a un mercado que a compra, non? Entón, é o momento de facer prevención, é o momento de actuar aí, non? E coa heroína está venindo tamén outro tema que nos preocupa especialmente, que as bandas internacionais, neste caso de Europa del Este, asociadas con narcos ou non asociadas, realmente en colaboración directa con narcos galegos. É un plus de peligrosidade tremendo. Por certo, sobre ese particular, temos lido que moitas desas bandas consideran que España é, de algún xeito, coido que alguna vez escoitei esa expresión tamén de Fernando, unha especie de balneario no que podes traballar con este tipo de asuntos delictivos a cambio de condeas que non son especialmente duras. Pregunto a abogada, esa sensación é un pouco frustrante, ¿no? Desde o punto de vista, digamos, de nación, de país, de marca España, non sei, ¿no? Yo, sinceramente, no lo creo. Yo no creo que haya una sensación de que las condenas aquí resultan frustrantes. Yo creo que, dependiendo, evidentemente, en el delito de tráfico de drogas hay unos mínimos, pero hay unos máximos que son bastante elevados. O sea, hay delitos de tráfico de drogas, pues dependiendo de una serie de circunstancias, de si se trata de sustancias que causan grave daño a la salud, de si no, si concurre notoria importancia, extrema gravedad, pertenencia a organización, jefatura, o sea, todo eso nos va aumentando la pena. Hay penas que se dictan, sobre todo en la Audiencia Nacional, que es donde se llevan este tipo de procedimientos cuando suele haber organización, a condenas importantes. Logo pregunto, precisamente sobre un caso que vostede gañou ante a Audiencia Nacional, precisamente co clan dos Piturros, outra das organizacións precisamente históricas aquí en Galicia. Pero antes, para rematar o primeiro tramo deste Contrastes de hoxe, unha pregunta brevísima, unha resposta breve. Que lle parece a petición fiscal no caso que está a xuzgarse precisamente esta semana contra Sito Miñanco? 6 anos de cárcere e 10 millóns de euros de multa. Bueno, la petición está un pouco dentro de lo previsto legalmente. Non é excesivo, é lóxico, é axeitado. Sí. De acordo. Sí.
Imos facer a primeira parada, porque levamos 25 minutos, me parece que non, verdad? Levamos 25 minutos xa charlando aquí en Contrastes a propósito do tema de hoxe, que é o repunte do narcotráfico. De seguido continuamos. Seguimos en Contrastes, segundo bloque, estamos a falar hoxe do repunte do narcotráfico a partir de diversos indicadores cos nosos invitados, que lembro son Jaime Iglesias, Fernando Alonso, Celso Bugallo, Ana Reguera e Alfredo López Penide. Antes de retomar onde deixábamos o asunto antes da pausa publicitaria, gustaríame que miraran ustedes e nós o resultado da enquisa que fixemos hai tan só unas horas na cidade de Pontevedra, precisamente con esa pregunta. Ten vostede a sensación de que está a repuntar o narcotráfico, que nunca deixou de estar aí presente como un delito lamentablemente habitual o típico da nosa terra? Nunca estuvo controlado, ni antes, ni ahora, ni más adelante. Claro que hace falta dureza en Galicia, en Andalucía y en todas partes. Lo que pasa es que los medios son los que son. Es asignatura pendiente en Galicia y en todo el mundo. Eso hace muchos años que se controla, pero pues, mueve mucho dinero, muchas mafias, y genera mucho dinero y no es muy fácil de controlar tampoco. Más que asignatura pendiente, lo que tenían que hacer es actuar, porque efectivamente, ahora ya no tanto, pero antiguamente es que estaba todo el mundo por culpa de la droga, cantidad de gente conocida en Pontevedra ha fallecido, con lo cual debían de atacar duramente. Hay que reforzar las medidas y no está controlado para nada, sobre todo en la zona de Villa García y por ahí, que pasas olímpicamente del tema. Es decir, se está actuando contra el pequeño de siempre, pero no se está actuando realmente a gran escala. Realmente no se está erradicando el problema. Entonces, eso es, como es un funcionamiento a todos los niveles de la administración, pues es lo que hay. O sea, mi percepción desde luego es que cuando una cosa se quiere realmente combatir y se quiere atacar, se ataca realmente, pero desde donde hay que atacar. Yo me supongo que sí estará, ¿no? Lo que pasa es que la policía funciona como funciona, con tranquilidad, ¿no? Pero me parece que sería necesario tomar máis medidas, porque o que se está vendo é que constantemente aparecen grupos organizados que están desenvolvendo unha actividade parece que bastante intensa, ¿no? Por lo que se está vendo. Yo pienso que no está controlado suficientemente ni en Galicia ni en ninguna parte del mundo, porque esa es una epidemia difícil de erradicar. Dá a sensación, Alfredo, que a xente pensa que non hai control e que, a pesares da Operación Nécora e de todo o que temos visto, falado e feito nestes anos, isto sigue un pouco a campo, un pouco a monte. A ver, eu non utilizaría o termo control, o sea, porque control dá a sensación de outra cousa. Que hai unha vixilancia que se está enriba destas redes, estáse. Constame que se está, que en Pontevedra creo que son, corríxeme, poden ser 3-4 grupos da Policía Nacional en distintos niveis do tráfico de drogas, máis outros 2 ou 3 da Garda Civil que están en exclusiva loitando contra o tráfico. Prova delo é que se incautan centos de kilos todos os anos. O problema é que, cando hai unha demanda, hai unha oferta, e viceversa. A mellor é que non debe ser unha soa labor policial, hai que implicar a máis administracións. Hai que educar, habería que empezar a educar e tal vez incluso, dende a miña perspectiva, empezar a cambiar o paradigma de como se quere enfrontar este problema. Se a represión policial non funciona, habería que plantexarse outras estrategias. Falas de tipo penal? Non só penal. Por exemplo, creo en Portugal creo que han conseguido moi bons resultados despenalizando o consumo. De acordo. Por exemplo, podesme correxir, non sei, eu escoitei por aí que se estaban correxindo que xa non é unha sanción administrativa como é aquí, e que estaban conseguindo bons resultados. Holanda? En Holanda, o problema que tivo Holanda é que, ao ser un país aislado, que fai un movimento dese calibre, como é despenalizar o consumo e o tráfico de drogas blandas, o que fai é que atrae a consumidores de outros países, da periferia. Se eso se fixera
neses outros países ao mesmo tempo non habería ese tráfico de consumidores dun lado para outro. Entón, Ecuador creo que tamén acaba de despenalizar. Eu creo que despenalizando tamén podes atacar a raíz económica da economía submerxida. Gustaríame saber a opinión dos restantes presentes aquí precisamente sobre este aspecto que ven de poñer en riba da teórica mesa el señor López Penide. Coincido con él no sentido de que a despenalización tiña que ser concertada e universal. Senón, sí, está claro. Ainda así, eu non quero dicir que eu este en favor dela, pero de ser tiña que ser solo desa maneira. Non ten sentido que aquí sí e aquí non, porque entonces iba a ocurrir eso. Concertada e universal. Ahora, desde o punto de vista da seguridade, evidentemente, a seguridade ciudadá está afectada, se legalizara a situación, había moito menos criminalidade, moitísima menos, pero ese non é o debate, desde o meu punto de vista é máis médico que outra cousa. É un tema máis da saúde que de outra cousa. Eu non penso que, personalmente, non estaría por a legalización. A Fundación Galega contra o Narcotráfico, de feito, estaba a defender a inclusión, digamos, no currículum, na actividade curricular dos centros de primaria, a posibilidade precisamente de alguna asignatura vencellada á prevención, non? Efectivamente, o problema para nós ten que resolverse un problema complexo que require de solucións complexas, ten que resolverse desde varios frentes. Evidentemente, non somente legal policial, por suposto que tamén é moi importante ao outro lado, o tema da educación, o tema da prevención, conseguir que haxa menos demanda, que a xente consuma menos droga, porque este, formada para elo, saiba rexeitar invitacións ao consumo, e que non se meta nesta rolda na que estamos vendo todos, que forma parte, o que apuntaba antes Alfredo, incluso a heroína xa forma parte do circuito de ocio. Eu consumo para divertirme, para pasalo ben, cando realmente o que estou a facer é empeorar a miña situación, claramente, non? Pero a percepción non é isa, non? Por lo tanto, dende a educación, moitísimo que facer, moitísimo. E tamén, dende a firmeza policial e judicial, porque é especialmente relevante a combinación de ambas cousas. E dende o punto de vista de educación, dicíamos que nos botamos de menos, como eu penso que boa parte da sociedade, que nas escolas, nos institutos, haxa unha asignatura que forme a xente non somente en anticonsumo de drogas ou en no consumo de drogas, senón educación de sexualidade, alimentación, seguridade vial, se se quere tamén, e, por suposto, cuidado da saúde, non? A escola non debe ser somente un proveedor de contidos académicos que solta as asignaturas e máis, forma persoas, xa dende pequeniños, non? Entón, nós pensamos que iso axudaría moitísimo a reducir a demanda, lóxicamente, que é unha parte do problema, non a única, pero... Cal é a opinión da abogada a propósito da posibilidade da despenalización? A despenalización concertada e universal, como plantexaba, por exemplo, Jaime Iglesias. Do consumo, non? Estamos a falar de sustancias como... Tanto unha cousa como outra sería, non pode ser nun sitio solo. Ou é en todas partes, ou non, é dicir, o queda igual que os estancos. Claro. Pero el consumo penalmente no está penalizado. No, el consumo, vamos a ver, está sancionado el consumo, sancionado administrativamente. El consumo público, nada, sí. No está, nada. El tema es, cuando él hablaba, Alfredo hablaba de la despenalización, del ejemplo portugués, estamos hablando de, yo lo que digo es que lo que ocurre en un país, España fuimos un referente en el consumo de medicamentos, comparativo con el resto de Europa. Aquí se comparaba, los medicamentos estaban con más facilidad que el resto. Bueno, lo que no puede ser es que un país tenga un tipo de, un estilo de funcionamiento y otro distinto, porque yo voy al lado, no tiene sentido. Es decir, todo lo que se hiciera tenía que ser de acuerdo entre todos. Por tanto, la legalización, desde mi punto de vista, no puede ser de ninguna otra manera. Y aún así, yo siempre miré que para mí es más un tema de salud pública que de seguridad. ¿Que la seguridad sea afectada positivamente? Por supuesto que sí, pero no es el caso, desde mi punto de vista, personal punto de vista, ¿no? Claro, pero el problema creo, desde mi punto de vista como ciudadano, que se corre si se elimina esa sanción administrativa, es que te vas a encontrar muchos casos en la calle de consumo
que ahora no se ven. Porque claro, lógicamente, el hecho de que tú sepas que consumir en la calle te conlleva una sanción administrativa, pues te cortas un poco y dices, pues voy a consumir en un lugar cerrado. El hecho de que eso se elimine, pues a lo mejor va a suponer el ver a la gente en la calle consumiendo sustancias estupefacientes. No me he explicado tal vez. No hablo de consumir. Hablo de que en general, en todas partes, sería despenalizar el tráfico y el consumo. Hacerlo como el tabaco. Me estaba refiriendo a eso. Yo no estoy a favor de ello, pero simplemente es una posibilidad cuando se hablaba de que hay países que toleran, que aceptan. El país que tolera el consumo y que tolera la venta, tiene que haber unos circuitos legales de funcionamiento, pues sería el caso. Es decir, no, yo no estoy por la legalización, pero tendría que ser de todos a la vez. No tiene sentido. Es un tema complicado. Es muy tan complicado. Muy complicado. Permítame que retome neste punto a propósito do noso, digamos, teórico gran protagonista do momento actual, que é precisamente Sito Miñanco. A reincidencia, dende o punto de vista penal, a reincidencia de Sito Miñanco como a de David Pérez Lago, o fillastro de Ubiña, e outros que caeron na recente Operación Mito, dá o traste ca esperanza precisamente da rehabilitación coa concesión de beneficios penitenciarios. Eso lévame a enganchar co que falábamos antes. O problema non é que, decía vostede, que España dé a sensación de ser un balneario onde se pode delinquir e as penas son relativamente suaves, sino que o problema estaría máis ben conectado ou vencellado co cumplimento real das condenas, verdade? Aí está a clave. Sí. De todas formas, lo que hablábamos antes, yo desde el punto de vista jurídico sí tengo la sensación de que los delitos de tráfico de drogas están lo suficientemente penados, o sea, tienen una penalidad bastante alta, y a la hora del cumplimiento las penas se cumplen, y se cumple bastante. Claro, evidentemente no es lo mismo una condena menos grave por un delito de tráfico de drogas, que sería de 5 años hacia abajo, que lógicamente penas de 9, 12, 18 o 20 años. Principalmente en los delitos que se juzgan en la Audiencia Nacional, son muy estrictos con el tema de la concesión de permisos, terceros grados y libertad condicional. Es decir, hay penados con penas de 18 años de prisión que te aseguro que cumplen muchos años y tardan mucho tiempo en salir de permiso. En una situación normal, una pena menos grave, pues se puede salir más o menos rondando la cuarta parte, hay veces que se tarda un poquito más. En delitos juzgados en la Audiencia Nacional, te aseguro que no se sale a la cuarta parte, ni de lejos. Ya digo, nosotros hemos hecho un estudio en una fundación comparativo con el resto de Europa y las penas, si es cierto, son más o menos las de la media europea, ¿no? Pero si hemos comparado cuestiones de cumplimiento y pensamos que en España el cumplimiento es menor, comparativamente con la mayor parte de los países de Europa. No vamos a entrar, no manejamos los datos precisos en este momento, pero sí es un dato que nosotros hemos manejado, que hemos comparado, que hemos hablado con Fiscalía y sí estamos convencidos de que es menor, por muchas razones, ¿no? Yo creo que un matiz puede ser que si un narco, un traficante é condenado por un delito de organización ou grupo criminal, a concesión de calquer permiso xa non depende do xuiz de vigilancia penitenciaria, sino que depende do tribunal que o xulgou. No, los delitos condenados juzgados en la Audiencia Nacional dependen del Juzgado Central de Vigilancia Penitenciaria. Incluso cuando es un grupo criminal, organización criminal... Los condenados por la Audiencia Nacional tienen juzgado específico en materia penitenciaria. Pero me refería a la Audiencia de Pontevedra, por exemplo. Unha persoa que é condenada a la Audiencia de Pontevedra, por lo que me explicou a mí un dos fiscais de antidroga de Pontevedra, é que si o condean por constituir grupo criminal ou organización criminal, a concesión dun permiso ou dun terceiro grado xa non depende do xuiz. El tercer grado depende, en recurso de apelación, depende del tribunal sentenciador. Claro, por iso. Entón é o que me refería, que entón xa non queda na man só do xuiz de vigilancia penitenciaria, sino que hai un requisito maiores que non... Es que el juez de vigilancia penitenciaria llega hasta el recurso de reforma. La apelación siempre la va a resolver un tribunal. La diferencia es que el tercer grado
siempre lo resuelve el tribunal sentenciador. Claro, ya sea la audiencia provincial, perdona, Sí, o un sí. juzgado de lo penal, en caso de que haya sido por un juzgado de lo penal. Disculpe, Ana. Claro, é que estou a pensar no espectador que está a vernos dirá, vale, moi ben, todo eso está moi ben, é o correcto, pero que sensación trasladamos cando un individuo como Sito Miñanco acada un terceiro grado porque supostamente ten un traballo de aparcacoches, non? En un aparcamento, teóricamente, e non podía vir a Galicia, non podía manter, en fin, determinadas relacións contractuais ou negociar, etc. E a realidade é que monta a que monta, desmantelan unha organización que, según palabras dos responsables da investigación policial, era unha das organizacións narcocriminais máis importantes do mundo. É dicir, algo está a fallar estrepitosamente. Desde logo que sí, nós entendemos que efectivamente sí que na teoría, xa está dito aquí, na teoría as penas poden ser similares, pero logo o cumprimento efectivo pois é tremendamente inferior ao que cabería pensar da pena inicial. Casos deste, o de Sito Miñanco é moi paradigmático, moi didáctico, incluso porque exemplifica un problema que ven sucedendo en distintos, en outros capos da droga. Vemos sempre, estamos coñecendo noticias de detención de narcotraficante de importancia, non digo dos pequenos e dos pequeniños, que é outro tema, pero de grandes capos da droga, detencións aproveitando beneficios penitenciarios, aproveitando un permiso, unha liberdade condicional e reiteradamente organizan os desembarcos de droga unha e outra vez. Non ten moito sentido. Temos aquí un problema de seguridade, parece claro, non? E que, bueno, pues deberíamos resolver. Fai tempo comentábamos nunha reunión unha carta que saiu fai tempo, disculpa a imprecisión porque non teño os datos exactos, pero me viña agora a cabeza. Unha carta que parece ser que foi intervida dun capo da droga de Estados Unidos falando con un conxénere seu, recomendándolle que se o deteñen, que o deteñan en España. Por si acaso, para, bueno, abunda no que hemos dito, non? Na concomitancia do que falábamos antes. Certo, sí? Eu quería conectar algo que dixo antes Alfredo con isto, vamos a ver. Falaba dos recursos dedicados á loita contra o tráfico de drogas, non? Hai que pensar que un territorio determinado, como vamos por exemplo a Ría de Arosa, non? Un grupo de operadores policiais, aduanas, Guardia Civil, operan sobre o mesmo territorio sobre similares obxectivos e repetitivos obxectivos con técnicas complexas. É bastante difícil a coordinación dese. Hai técnicas, ademais, un pouco obsoletas. Por exemplo, Ana, a interceptación de postal, eu penso que na vida se usou como técnica de ferramenta de traballo. Por qué? Porque eu, para coller unha carta, teño que abrir a visita do secretario judicial a presencia do tal. Para que me sirve esa técnica si está aí, pero non me vai servir para nada? Hai outras técnicas. Por tanto, operar por varios operadores no mesmo territorio, con repetidos os mesmos obxectivos, é bastante complexo, bastante complicado. Con técnicas a veces difíciles, é dicir, a técnica, unha das técnicas, o confidente. O confidente é moi complicado, porque eu estou traballando con el, me pode estar traballando sobre ese señor outro que me está escoitando a él e a min, e que podía parecer en algún momento, podía parecer que non é, que hai certa provocación do delito, Ana. É dicir, porque resulta que o confidente non é un señor que é un profesor ou un fraile que non sabe nada disso, non, está metido nese mundo, por tanto é moi complicado traballar a veces con técnicas dese tipo. Qual é a única solución? Que o fiscal e o xuiz coñezan cada caso do que eu estou facendo con aquel señor, o meu confidente. Por tanto, concluir, é moi difícil a veces traballar no mesmo territorio sobre os mesmos individuos repetidamente, porque sempre tamén vos pode decir que se un grupo, Greco, UDICO, Agencia Tributaria, Guardia Civil ou ECO, hai un montón de grupos traballando, como non confíen entre eles, é moi difícil traballar. Podo vos decir que seguramente un grupo que ten 5 ou 6 investigacións, a maior parte delas van ser sobre os mesmos individuos xa feitas outras veces.
menos da mitad van a ser sobre novos individuos que están operando. Por tanto, é repetitivo, son xente que fai nunha outra vez. Que pasa? Unhas veces a investigación quedou aí sin avanzar, pero outras veces avanzou, pero volvemos a repetir. Son moitas veces os mesmos investigados con antecedentes ou sin eles, non? Isto me leva a preguntarlles, as novas xeneracións de narcotraficantes ás veces son sagas. Quero decir, é como hereditario, non? Pasa de pais a fillos e cosas por el estilo. Pero, ademais, ha habido un cambio de actitude, quero decir, da manifesta ostentación, do Porsche ou do Ferrari á porta da casa. Pasouse a un modelo de narcotraficante que é máis precavido, menos ostentoso, digamos, máis cuidadoso coa seguridade, coas comunicacións, encripta, volvendo a Sito Miñanco, era espectacular o sistema de telecomunicacións que tiña, encriptado, en fin, fora do alcance do común denominador. Está a cambiar, digamos, eso? Porque vostede, claro, insiste en que moitos repiten, reinciden e multirreinciden. Pero, ao mesmo tempo, hai cambios, non? Ou non? Eu penso que sí, eu penso que non se fai a ostentación que se fixo. Eles saben, moitos deles saben, que iso foi parte do seu problema, non? Evidentemente. É un moi conocido, que non vou a nomear, que dixo que estaba moi arrepentido de haber comprado tal cousa, non? Sí, certo, un pazo. É dicir, está claro que agora isto funciona de outra maneira, non? Pensade que a criminalidade deste tipo é criminalidade invisible, é aparentemente invisible. Eles farían parcialmente visible en tempos, agora hai que ocultala, non? É certo que eles van aprendendo cada día máis. Este é unha espiral acción-reacción, é dicir, a unha acción deles responde a policía, e eles van mutando a propia situación, pues evidentemente, eso é así, non? Ao meu parecer, vamos, que eu penso que ainda hai cousas por aí, que vemos cousas, pero non é o mesmo que fai uns anos. Outras opinións, temos 3 minutos para rematar este bloque. Está claro que un pazo non se van comprar agora, pero Sito Miñanco pasaba as tardes nun bo chale en Algeciras, ali abaixo, o sea, tiña piscina, para unha, non creo que cun soldo de un empleado dun aparcamento chegara a iso, nin o coche de luxo que tiña, o sea, eu creo que se solapa unha certa ostentación non tan chamativa como antes, con unha obsesión polas comunicacións. Sito había as comunicacións que as facía personalmente. Se desplazaba a determinados puntos, creo que incluso por iso o colleron, porque o detectaron en Marbella. É dicir, porque negociaba vis a vis, cara a cara, para evitar... Por nada de teléfonos, e iso que se gastou os seus cartos nas planeadoras. As planeadoras sí, porque claro, tiñan que estar en contacto, entón sí. Pero el facía os negocios de cara a cara, o sea, creo que neste caso na Operación Mito, a Operación Mito comenzou porque o detectaron en Marbella, reuníndose ali con algúns membros que a policía vincula coa súa organización con terceiras persoas, e de aí empezaron a seguilo. Había que hacer unha referencia para a xente que nos Sí, coita. claro. Que isto mutou desde, vamos a ver, Galicia ten a dudosa honra de ser coñecida a criminalidade organizada a través das organizacións de tráfico de sustancias estupefacientes. Pero claro, aquilo cando arrancou, despois do tabaco, eran individuos experimentados no mundo do mar que tiñan moito reconhecimento por Sudamérica. É dicir, entón eles empezaron a funcionar a crédito. O sea, vendíanlle a mercadoría aquí, eles eran os donos desa mercancía. Hasta que os sudamericanos deron conta que o negocio non estaba en eso, senón o negocio estaba en colocar a mercancía en Europa. O sea, entón aquilo que de a crédito pasou a comisión. É dicir, desde fai uns anos pasaron de ser os empresarios da cocaína a ser os narcotransportistas, de alguna maneira, e por eso ganaban unha cantidade de diñeiro ou de mercancía, unha parte da mercancía hasta o 30%. Esa situación mutou, como vai mutar agora novamente. É dicir, isto está permanentemente en transición, é dicir, igual que cambiaron as rutas, cambian o estilo, eles van aproveitando cada situación, é moi difícil mantener durante un tempo que isto é así, non, casi todo
muda na organización do tráfico de drogas, non? Que se as rutas, que se a ruta africana, que se ahora por Europa, que se durante un tempo Galicia estuvo aí medio parada, que agora volve a estar moito máis activa. É dicir, hai que pensar que non só hai rutas, sino hai sistemas. O sea, entra mercancía por barcos, por lanchas, en contenedores, no corpo de pasaxeiros, hai 1000 sistemas e funcionan todos a vez, funcionan todos a mesma vez. 25 minutos, segundo bloque, xa cumplimentado este Contrastes de hoxe, de seguido, tras unha pausa publicitaria, e para clarexar a gorxa, que algún temos realmente moi escaralladiña hoxe, imos a rematar co terceiro e último bloque deste Contrastes. Ata agora mesmo. Seguimos en Contrastes, entramos no último bloque deste programa de hoxe que estamos a dedicar ao repunte do narcotráfico a partir do protagonismo informativo que cobrou Sito Miñanco nas últimas datas, pero tamén por outros indicadores de nova, de noticias. Entre eles, precisamente, o libro Fariña, de Nacho Carretero, e a estrea da serie de televisión de A3 Media, que rodouse en Pontevedra en outras localizacións de Arousa e da provincia ao longo de casi foron 6 meses de rodaxe, verdade, Celso? Por certo, de seguido imos escoitar o que dixo onte, aquí, en Canal Rías Baixas, José Alfredo Beagondar, que foi o que promoveu precisamente este recurso para o embargo do libro, pero antes de eso quería preguntarlle, resultou complicada a rodaxe? Segue a imperar certa lei do silencio en algunhas localizacións, en algunos sitios? Tiveron algún problema de vecindade, alguna ameaza, ou desenrolouse todo con normalidade e con tranquilidade? Sí, bueno, eu durante as seccións que eu traballei, que foron 12 sesións, eu non observei ningún problema deste tipo, non? Todo para nós foi moi normal, ¿no? Ahora, hubo secuencias tremendamente complicadas, incluso peligrosas, non? De feito, se contratouse un doble para facer unha secuencia que fixen eu no mar, non? Nunha secuencia de persecución en lanchas rápidas. Nunca tuvimos un problema con de ningún tipo de por lo menos eu non observei para nada. Vostede, decíamos antes, fixo de pai de Sito, precisamente na serie Fariña. Chega a participar o pai de Sito na ficción en descargas e en transportes ou non? Non. En absoluto. É pescador. Sí, ao contrario, está en contra das actividades do seu fillo. Está arrepiado de algún xeito do que está a meterse o seu fillo, non? Está en contra das actividades do seu fillo. Imos ver o que decía hai tan solo unas horas aquí en Canal Rías Baixas José Alfredo Beagondar, exalcalde do Grove, detido precisamente en alguna das operacións que tivo lugar na década pasada relacionadas ou vencelladas co tráfico de drogas e co branqueo de capitais. El foi quen promoveu precisamente a acción xudicial que desenrolou un xuzgado de Collado Villalba e que decretou o embargo do libro Fariña. A semana pasada, a raíz da súa reclamación, tivo que facer un depósito de 10.000 euros para que se producira este secuestro chamado por algúns medios de comunicación, pero estáse publicitando para mañán a reproducción dunha serie que trata sobre o libro e tamén se está falando de que a venda digital polo de agora ainda continúa activa. Non sei vostede como ve este tema. Eu, se me permites, teño aquí un auto da xueza dictado ayer, onte, día 26 de febreiro, vouche deixar a copia de todo. E vou ler simplemente un párrafo que di: y a tal efecto se acuerda librar oficio a la editorial Libros del Cao para que paralice de forma inmediata la reproducción y distribución del libro Fariña, escrito por don Ignacio Carretero Pou, tanto a través de venta tradicional como venta digital, prohibiendo a la misma llevar a cabo la traducción o transformación de la obra y o su explotación en cualquier otra forma, y ordenando el depósito temporal o secuestro de los ejemplares producidos mediante la retirada del mercado de aquellos que ya han sido objeto de distribución,
a través de los medios anteriormente indicados, quedando bajo su responsabilidad el cumplimiento de lo ordenado. Está claro que Bea Gondar enfatizaba precisamente lo de a transformación vencellado a serie, precisamente Fariña de televisión. Pregunta para a abogada. Primeiro, dá a sensación de que tivemos unha volta atrás neste país, es decir, isto de falar de secuestro de publicacións sitúanos no franquismo, ou no tardo franquismo ou no posfranquismo. É moi chamativo. Primeira cuestión. Segunda cuestión. É plantexable incluso a posibilidade de que se invirta a situación en libros do cao pueda exixir a Bea Gondar danos e perxuizos? Mira, lo primero, yo no creo que volvamos para atrás y que estemos en una época del franquismo. Es una medida cautelar que está prevista y es la única, pero es la única forma. Este señor ha presentado una demanda por lesión del derecho al honor porque él dice que en el libro le llaman narcotraficante cuando tiene una sentencia absolutoria y está en su pleno derecho de solicitar una serie de medidas. Es la única medida que se puede adoptar ahora mismo en espera de cómo pueda desarrollarse el procedimiento. Pero es verdad que si no hay ninguna medida ahora, bajo el procedimiento alcanza una sentencia dentro de 2, 3 o 4 años y lógicamente esta persona pues a mayor tirada de libros y a mayor venta de libros y cuantas más personas lean el libro, pues se supone que hay mucho más perjuicio para su honor que si él, digamos, como medida cautelar lo pide y de hecho la jueza se lo ha autorizado. Claro, pero correcto, pero podemos ver o asunto, pregunta para Celso Bugallo tamén para Alfredo López Penide, ademais de para Ana, do xeito contrario, é dicir, con este balbordo, con este rebumbio, o que está a darlle precisamente unha publicidade engadida ao libro de Nacho como todo lo que está e, por prohibido, suposto, a serie de televisión. y a la serie que está todo el mundo deseando verla. Claro. Eso es verdad. Pero eso pasa siempre, que cuando algo te prohíben, pues te entran más ganas compulsivas de hacerlo. Y en este caso parece que en una página de internet se han disparado las ventas de una manera tremenda. Sí, sí. Alfredo, ti máis isto de secuestro de publicación é algo que te produce alergia. Sí, sobre todo porque considero que caberían outras opcións. É un párrafo. Estamos no século XXI. Podes exixir a Suiza que temporalmente, en vez de secuestrar o libro, que os exemplares que se saquen, se suprima ese párrafo. E xa está. Bueno, eu estou encantado en parte. Sí, a partir da octava edición se hizo unha... No fondo estou encantado, teño un exemplar na casa dende fai tempo, xa o lín un par de veces e creo que agora está en 120 euros. Vou esperar un pouquiño a ver se así me pago unhas vacacións, vendendo. Celso Bugallo, evidentemente a serie viño fenomenal, precisamente que pasara isto. Sí, é extraordinario, incluso induce la sospecha de que está todo planeado, porque no es normal que ocurra que concurran tantos elementos en el mismo punto. Ajá. Y bueno, pues yo no sé tampoco qué decirte con respecto a esto, pero a mí me parece estupendo que la gente adquiera un interés estupendo por ver qué ha pasado ahí, ¿no? Porque yo creo que el medio en que se va a difundir esto abarca un campo mucho más amplio para que la gente se entere, para que tenga una información más precisa de cómo, de las consecuencias que acarrea el narcotráfico. Precisamente decía usted antes, Fernando, que se faga unha serie como Fariña en unha canle de ámbito nacional como A3 Media, Antena 3, é moi importante dende o punto de vista divulgativo, probablemente, sobre todo pensando en moitas novas xeneracións de rapaces que non teñen ni idea de quen era Laura Nouviña, Nene Barral, Sito Miñanco ou calquera outro dos protagonistas, dos referidos, digamos, no libro de Nacho Carretero. Digamos que depara máis beneficios que prexuizos, verdade? Independentemente de que haya certa cuota de espectáculo, que será inevitable, supoño. Sen dúbida, sen dúbida. Deixando ao marxe certa cuota de espectáculo, que evidentemente é inevitable e hasta certo punto recomendable, porque capta o interés da xente, o mensaxe que deben transmitir é trasladar o que foron os feitos, ver como había unha serie de señores,
entre comillas de expresión, sen ningún tipo de escrúpulo, que traficaban con drogas, encheron Galicia de drogas, de cocaína en concreto, dos que, gracias por culpa daqueles barros, viñeron os lodos de hoxe. Hoxe, 20 e tantos anos despois, seguimos tendo esas consecuencias, non? É dicir que, pola nosa parte, dende logo, na Fundación non temos dúbida de con quen estamos con quen trata de informar, trata de contarle á sociedade o que foi esa época tan oscura do narcotráfico en Galicia, bueno, pues precisamente, como dicíamos antes, para non ter que repetir esa historia e para que as novas xeracións saiban os tremendos problemas que nos ha causado e todavía nos causa o narcotráfico. Por tanto, bueno, pues cualquier tipo de publicación en este aspecto é benvida. Bueno, esperamos que dentro de pouco, con todo respeto, por suposto, para a autoridade ou procedimento judicial, pues que ese secuestro, que suena fatal, como soa, pase esa parte da historia e podamos coñecer a historia que nos conta, neste caso, Nacho Carretero, pues con total normalidade. Por certo, Celso, como salen parados os policías na serie Fariña? Ten alguna cuota de protagonismo os polis ou é máis baseada na actividade dos narcos? No, está también basada en la actividad policial. Y hay hay un actor que tiene una persecución permanente con Sito Miñanco, que tiene una presencia importante, Ulloa, sí, una presencia importante en la serie. Yo creo que se han movido aspectos, no en general de la serie, que abarca pues todos los aspectos de este tipo de actividades criminales, ¿no? Pidieron os seus compañeiros en activo algún tipo de documentación ou de... non le consta, non? Non me consta. Dende o punto de vista da policía, isto é bo, é malo ou é irrelevante? É bo que se coñeza, É que sí quería decir unha cousa, aproveitando este tema. Sí, como non. Os escasos incidentes de corrupción, escasísimos incidentes de corrupción nun tema desta envergadura, é dicir, eu apenas recordo algúns gardas civis e poucos casos máis, sí. Cousas pequenas, pero que nacían un pouco do tema do contrabando, o aduaneiro, pero pa envergadura do problema que tuvo Galicia, o tema da corrupción vinculada a forzas de seguridade, preocupante, en que caso sea un mínimo, pero foi, desde o meu punto de vista, bastante escaso, non? Hai moitísimos máis incidentes dese tipo no sur, non sei se será no sur en Andalucía, porque é increíble, non? Pero penso que os anos que durou esa situación aquí, houve incidentes, sobre todo en pequenos postos da Guardia Civil, penso que aquilo parecía máis do tema do tabaco, pero penso que houve moi poucos incidentes, preocupantes en calquer caso, porque un solo incidente que houbera con policía é preocupante, non? É triste, pero os propios policías somos os primeiros preocupados de nos mesmos, do daño que podía causar un tema dese tipo, non? Imos con outro aspecto que non quería que quedara sin abordar, además aproveitando a presencia de Ana Reguera, que no seu traballo profesional ten precisamente gañada ante a Audiencia Nacional un caso vencellado ao clan dos Piturros, que foi concretamente que se levantaran as medidas de intervención dos seus bens, das súas tanto económicos, non? Corríxame se me equivoco, como tamén bens inmobles, precisamente porque vostede acadou convencer o tribunal de que a orixe deses bens era vencellado o marisqueo, a pesca, e non procedente de actividades ilícitas vencelladas o tráfico de drogas. Evidentemente, ole pola profesional que acada isto, pero probablemente desde o punto de vista das organizacións haberá seguramente un problema, digamos, o mellor de mellorar, digamos, os procedementos para demostrar, e probablemente tamén por parte da policía, demostrar a orixe ou non ilegal deses bens. No caso dos Piturros está ganado, punto final, ganado ante a Audiencia Nacional, pero supoño que a abogada tamén
aproveitará, digamos, eses flecos ou eses problemas, non, que hai para a demostración, digamos, dese origen, non? Mira, en el caso de la familia Vázquez, bueno, fuimos varios abogados, grupos de abogados, que, bueno, pues yo llevaba la familia, había otro abogado que llevaba Manuel, bueno, estaba un poco repartido. En el caso de todos, cada uno se organizó la defensa y se hizo un estudio conjunto de la economía familiar, y no fue un tema de absolución porque hubiera irregularidades procedimentales, o sea, fue un tema claro de una precariedad en la investigación. Me explico. Ajá. La información que se facilitó a la Fiscalía por parte de los miembros del Servicio de Vigilancia Aduanera no era completa. Es decir, ahí se hablaba de millones de euros que se habían invertido en propiedades, y en cuanto te pones a ahondar un poquito más, te das cuenta que no es así, que las valoraciones no eran correctas, que había ingresos que no se habían tenido en cuenta. Lo que no se puede hacer es simplemente tirar de la base de datos de la Agencia Estatal de la Administración Tributaria y decir que una persona, según la agencia tributaria, ha ganado esto y ha gastado mucho más. O sea, hay que hacer una investigación exhaustiva para ver si hay otros posibles orígenes lícitos de dinero que a una persona, además de lo que declara ante Hacienda, si puede tener esa capacidad económica. Y en este caso se pudo demostrar así, se pudo demostrar pues que la familia guardaba documentación de muchos años atrás, y gracias a eso, a esa labor de recopilar toda la documentación, se hizo una pericial contable y se pudo determinar que efectivamente todos los ingresos que salían en las actuaciones no eran ilícitos como sostenía la fuerza policial y la Fiscalía, sino que se demostró, y además sobradamente, o sea, no te creas que nos quedamos escasos, o sea, se demostró sobradamente que los ingresos lícitos que había tenido la familia daban de sobra para tener esas propiedades, que no eran tampoco esas propiedades millonarias de las que se hablaba de chales de lujo, y no había tales chales de lujo, son casas. Lo que pasa que aquí en Galicia, pues tener un chalet de piedra en la aldea y hablas de tiene un chalet, pues a lo mejor fuera de Galicia se interpreta como tiene un chalet de lujo, y al final pues es una casa de piedra, pues que realmente la valoración que tenían era una cuarta parte de lo que realmente se estaba ofreciendo por la fuerza investigadora. Entonces fue un tema de mucha prueba, mucho trabajo, y ya te digo, a través de la prueba documental, prueba testifical y el informe, sobre todo el informe pericial económico, que fue un informe muy bueno, se pudo demostrar que los ingresos y las adquisiciones de bienes se habían llevado a cabo con dinero totalmente lícito. Yo no sé si tanto Jaime como Fernando quieren hacer algún tipo de intervención sobre el particular. Yo no voy a hablar. No pido que polemicen. Por supuesto, simplemente. no, al revés. Yo me siento obligado, porque es así, y además acato las sentencias de unos de otra manera. Dos cuestiones. Una, voy a hacer una referencia a la operación Mito nuevamente, aquello que decía para mí lo que era importante. Hay dos cuestiones más. Una, para la policía, para las policías, la importancia de un servicio viene determinada por el número de detenidos que ingresan en prisión, no por el número de detenidos. Eso, tras el filtro del juzgado, la calidad será de los que ingresan en prisión, no del número que se detiene. Segundo, la cantidad de mercancía retirada del mercado. La tercera pata podría ser la cantidad de bienes incautados, intervenidos, o la descapitalización, la necesidad de descapitalización de la organización. Por tanto, si vamos al ámbito nuevamente, para mí sigue siendo muy importante. Pero claro, el resultado último es cuando se produce la sentencia. Eso es importante. Por tanto, se produce una sentencia que yo respeto, que yo no tengo nada que decir respecto a ella, ¿no? Herramientas que la policía necesita, que las fuerzas policiales necesitan para trabajar, pues yo diría normativa legal adecuada, homogénea y homologable en Europa. Trabajo constante, sistemático, eficaz, colaboración internacional sincera. Lo de sincera, muy entre comillas, ¿qué quiere decir? Pues quiere decir que hay países que no colaboran, hay países que dicen que sí, que no colaboran.
y yo diría que innovación permanente y dotación de recursos. Es decir, en este momento, en estudios que hemos hecho recientemente, hemos visto que la percepción del riesgo ha bajado, no de cualquiera, ¿no? Y hemos visto que también ha bajado la implicación política. No hay más que consultar los programas de los partidos. No me refiero al partido que gobierna, no, los partidos en general, ¿no? Por cierto, Jaime, un tema que viene a cuento de la Fundación Galega contra o Narcotráfico que ten que ver con a incautación de bens aos narcotraficantes e a súa posterior subasta a través de internet para evitar os testaferros o que pasaba anteriormente. O sistema é eficaz ou é manifestamente mellorable? Bueno, ten áreas de mellora, dende logo. Antes deso, quería facer un apunte sobre o tema que falábamos da incautación de patrimonios. Evidentemente é fundamental non somente incautar un aliso, condenar os responsables, os narcotraficantes, de xeito eficiente e eficaz, senón, ademais, evidentemente, é unha cuestión estratégica, e privarles do disfrute dos patrimonios das inmensas fortunas que en moitos casos acumulan traficando con drogas. É fundamental se queremos ser realmente eficaces na loita antidroga. En ese sentido, si se circunscriben todos os servizos que hai, ou todas as iniciativas que hai, a primeira do Plan Nacional sobre Drogas, de subasta de bens, etc., que ten áreas de mellora? Por suposto que sí, non? Evidentemente, o Plan Nacional sobre Drogas foi un referente a nivel internacional, non? Polo seu traballo e pola súa concepción e toda a labor que fai. Pero, dende logo, no tema que nos ocupa, que a venta desos patrimonios, nos parece que é unha cuestión de importancia capital que non ten o suficiente respaldo o mellor legal, non somente es operativo, porque o plan tenta de facer o seu traballo cos plazos que lle marca a lei, non? Pero claro, suizos que tardan 10 anos en celebrarse, propiedades que hoxe se incautan e dentro de 10 anos son feitas unha ruína, eso evidentemente hai que poñerle agilidade e eficacia, non? Bueno, situacións cómicas como aquel BMW que estaba aparcado diante da porta da comisaría de policía de Vilagarcía e roubaron, non? Eso é unha cousa... Cousas impresionantes. Un barco que se vai a pique, se afunde literalmente no porto porque leva tanto tempo esperando a súa subasta que se pudre, se enche de agua e se vai a... Por certo, volvendo a un dos motivos que hoxe nos convoca para falar do repunte do narcotráfico en torno á figura de Sito Miñanco, o xuízo que está a celebrarse na Audiencia de Pontevedra que mañán xoves reanúdase os feitos o procesamento por branqueo de capitais ven de lonxe, non? O escrito da acusación do fiscal aborda dende a constitución da inmobiliaria San Saturnino, que foi en 1985, pero o máis curioso é que 33 anos despois, esa mesma inmobiliaria é un dos epicentros dos rexistros da Operación Mito. O sea, 33 anos han pasado. Nese tempo, a inmobiliaria ha seguido funcionando, ha seguido operando. Agora, neste caso, co tema do xuicio de blanqueo, entre outras cousas, a Fiscalía pide a disolución da sociedade, pero claro, aquí hai xente que pensa como pode aguantar tanto así? A xusticia en España é garantista, pero tamén é lenta. E xusticia lenta, Ana Reguera, normalmente parece, semella, menos justicia. No. Ai. Penso que sí, pero non. Solo que no hay medios suficientes para sacar tanto asunto adelante. Hay un volumen de trabajo en la mayoría de los tribunales que es imposible más celeridad. Luego... Os abogados moitas veces sabedes como xogar. Complican a vida. No, pero la mayoría... No, sí, ya lo sé, que hablas en general, pero... Tampouco en general. Hai determinados bufetes que se han especializado en facer recursos de 100, 150 follas. Sí, pero bueno, pero lo que consiguen con eso es que no se los lean. Sí, pero dilatan o procedimento. Van bueno, pouco a pouco. No, porque hay muchos recursos que no suspenden el curso del procedimiento y que el procedimiento sigue avanzando igual. Yo creo que es un problema en general de causas grandes
que no hay medios, porque claro, junto con esas causas hay otras muchas, tienen preferencia las causas con preso y al final pues se van retrasando, pero por falta de medios. Y luego, claro, que nos notamos, perdón, que nos queríamos sinalar é que parece increíble que tantos anos despois a inmobiliaria siga funcionando e ninguén ha podido ser quen de pechar ese negocio que, vamos, se o suizo sigue o seu curso, se acreditará, ou supostamente se acredita, que supostamente se acusa que é unha lavadora de cartos. Bueno, el inicio de las diligencias no puede datar de esa fecha, lógicamente. Claro, pero quero dicir que dende que se sabe, dende que os investigadores teñen o foco nesta inmobiliaria, ou noutros casos, pero neste exemplo tamén, dende que teñen o foco aí, ata hoxe han pasado 20 anos, e seguimos, a lavadora sigue funcionando. E logo, outra cosa que dá para outro programa, que ten que ver con este tema directamente, é o tema dos paraísos fiscais, onde estarán moitos cartos que non se consiguen acadar, que non se consiguen coller, e que en moitos casos están ali. Todo este tema da gravedade do tema patrimonial, nós o simplificamos con unha frase, que dicir, este tema, o problema do narcotráfico en moita medida se acabaría se un señor é condenado e ao saír ten que dedicarse a súa profesión para poder vivir. É dicir, o camareiro, que sexa camareiro, o médico, que sexa médico, o abogado, que siga sendo abogado, etc. E cando isto non é así, evidentemente algo temos que cambiar no noso sistema legal. Nos paraísos fiscais é tamén importante a Operación Mito, porque teño entendido que tamén se paralizaron e intervineron contas bancarias que estaban en paraísos fiscais. É unha das poucas operacións así, por iso tamén é moi importante esa operación. Porque a investigación de tráfico de drogas que se inicia, xa se empeza, desde o comezo empezase a investigación patrimonial. Hai que leválas á vez, eso non se... Antes faíamolas despois, agora lévase todo á vez, é importantísimo descapitalizar a organización. Se tú non eres capaz de quitarlle parte do capital ou todo o capital, desde dentro da prisión é moi fácil seguir traballando. Sí, pero Jaime, luego ahí habrá que profundizar un poco y ver a ver si ese capital proviene de la actividad ilícita o proviene de una actividad ilícita. Lo que no puedes es bloquear indiscriminadamente un patrimonio, dejar a una persona sin empresas, sin casa ni nada, cuando puede ser probable que parte de esos bienes sean de una actividad lícita. Para eso era, rematamos xa, a lei de fondo, non era para ese, a que plantexou Garzón, precisamente, na súa brevísima etapa como deputado. Eso para administrar os fondos intervenientes, pero vamos a ver, o que está claro é que aquí pasouse de incautar todo tipo de materiales que se deterioraban, estorbaban na propia rúa, deteriorados que non servía para nada, a incautar. É un parto do principio de que debese facer, cando procede, esos bens, o beneficio desos bens, quedan po futuro de tal maneira que aquilo queda para devolverlle ben administrado incluso o imputado unha vez que se xa solto ou para ingresar ao Estado. É dicir, o que non ten sentido é que eu colla bens que despois non sei facer con eles. Evidentemente. O porto das Palmas estuvo prácticamente, non se podía meter un barco ali porque estaba todo cheo de chatarra. Claro. Pero para eso, o bien hay varias vías, o bien haces una adjudicación al propio titular como depositario, que es el propio que se encarga de conservar el bien en un estado óptimo, con lo cual, si resulta condenado, el Estado va a salir beneficiado, y si resulta absuelto, va a salir beneficiado él, porque su bien ha estado cuidado, o bien realizar una enajenación anticipada. Entonces, que sale absuelto, se le devuelve el dinero. Que sale condenado, el dinero ya tiene el Estado, pero lo que es absurdo es lo que dices tú, que se amontonan las embarcaciones o se amontonan los coches en la calle, los roban, les quitan las ruedas, o sea, son coches que ya no van a valer ni para el propietario cuando lo absuelvan, ni para el Estado si condenan a esa persona. E así rematamos. Se nos foi o programa de hoxe de Contrastes, falando precisamente do repunte do narcotráfico cos nosos invitados, os que agradezo moitísimo a súa presencia, Jaime Iglesias, Fernando Alonso, Ana Reguera, Celso Bugallo e Alfredo López Penide. Moitísimas grazas aos cinco por estar aquí connosco hoxe e a vostedes pola súa atención. E ata a semana que ven, que falaremos da folga de mulleres e da fenda salarial.
é un tema, penso, suficientemente importante de abondo para que estean de novo con nós aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Ata entón.